Amigos, amigas, familia celtista. Buenas noches a todos. ¿Cuánto tiempo? Otra vez sin pasarnos por aquí, ¿eh? Pero es que nos vamos un tiempo y las noticias no paran de ser cada vez mejores y mejores, macho. Esto es una barbaridad. Buenas noches a todos, a todas. Gente de bien. Un lunes a golpe de 10:30 de la noche para analizar un nuevo postpartido del Celta y una victoria, amigos, que a mí se me asemeja algo al año pasado, ¿eh? Si nos ponemos a ver cómo estaba el panorama el año pasado, cómo competía el Celta y alguna manera de ganar fuera de casa, algunos recordaréis el Pucela Celeste. Bueno, pues el Valencia Celeste creo que poco tiene que envidiarle. Un equipo que seguramente pagó caro las bajas que tiene. No creo que le haya sentado especialmente bien el parón de selecciones al Celta. Tema Borja, tema sobre todo Karl Starfelt. Pero la realidad... Arroba Fernando Rodrigovila 2542 se ha hecho miembro. Bienvenida arroba. Pero bueno, Fernando Vila, Dios mío querido, Dios mío querido. Fernando Vila, grande Fernando Vila, qué fenómeno, qué fenómeno. El señor Fer, por aquí, qué crack, qué crack. Muchas gracias, Fernando. Un fantástico celtista argentino que seguro estará contento de cómo le está yendo la película a este equipo, Dios mío. Empezamos a tope, hombre, Mario Seija, Dios mío. Vale, si empezamos a tope. Oye, camiseta regalada por el señor Fernando Vila, cuando nos conocimos de tú a tú, persona a persona, en Madrid. Atención, cuidado. Este hombre no sé si al final fue todo lo querido que debía, pero ahí está acá. Arroba Mario Seujas 1923 se ha hecho miembro. Bienvenida arroba Mario Seujas 1923 celebrates 20 months of membership. Me- oye, yo no sé cómo lo escucháis vosotros, pero a mí te juro, me pega un petardazo en la oreja que de verdad que me asusto. Mario Seijas, gracias todavía más si cabe, que te tendremos hoy por aquí hablando de lo bueno, de lo bueno y de lo no tan bueno, que creo que tendremos que hablar un poco de todo. Camisetón de River, ¿eh? Y no es la primera que tenía de River. Cuidado, cuidado. Bueno, grande mi gente de bien. Mi gente de bien, Mario Seijas y el señor Fer, que si no me equivoco, puede que alguna noche hayamos coincidido los tres en algún podcast celeste. Cuando la vida era maravillosa, amigos. No había que trabajar. Me cago en la mano. Me cago en la mano. Saludo a los dos, claro que sí. Que victoria grande del Celta. Creo que no todo lo positivo que podemos pensar en cuanto al juego, pero la realidad es que tras una primera parte muy floja del Celta, 3 cambios de Giraldez le cambian la cara al equipo y con... Hombre, vosotros me corregiréis, pero si no son 3 tiros a puerta, pocos más. 3 goles, 2-3, eres capaz de resistir más o menos el envite del Valencia, un Valencia yo creo más vertical que otros años, que es capaz de meterte en problemas. Habrá que ver cómo analizar esa línea defensiva del Celta. Creo que una muy mala primera parte de Javi Rodríguez, Aidú, bueno, solvente en lo que tiene que hacer. Marcos Alonso con el tema de la tarjeta también un poco... No sé si estaréis de acuerdo conmigo, pero amigos, lo que hay es lo que hay. Y lo que hay no es poca cosa. Que sí, que yo, ya sabéis que me caliento muy rápido y en la jornada 2, bueno, este año no, porque la jornada 2 íbamos de carajo. Pero yo estoy pensando que vamos a ganar la liga cada vez que empieza la temporada. Ya lo sabéis, pero es que claro, si tú te plantas a golpe de... Vamos a ver. A golpe de jornada 30. Quedan 8 partidos para que remate la liga. El Celta ahora mismo, si todo va bien, hay que rezar porque ganen Madrid, porque gane el Barça, porque gane el Betis incluso, porque gane el Rayo Vallecano. Es que no sé si era Atlético Barça en la Champions, no me acuerdo cómo eran los cruces.
estoy más metido en la Conference casi que en la Champions. Estoy más metido en la segunda ref que en la Champions. Si por lo que sea esa quinta plaza, que a mí me da que cada vez estamos más encaminados y vamos a pensar que el Real Madrid de don Álvaro Arbeloa es capaz de eliminar a un equipo italiano como es el Bayern de Múnich. Y además el Celta hace lo propio con el Friburgo, pues esa plaza que parecía que la Liga Española podía competirla con la Liga Alemana, se podría ir para esta quinta plaza que ahora mismo ocupa el Betis. Un Betis, amigos, que mínimo, ya lo veis ahí, lleva 5 partidos sin ganar y que está a un punto. Está a un punto, amigos. Está a un punto el Betis del Celta. ¿Quién os lo iba a decir cuando empieza la temporada y ves Anthony, Pablo Fornals? Pablo Fornals ni siquiera lo ficharon este año. Ya no sé lo que digo. Qué pena esa derrota con el Alavés. El Quiña, Dios mío, si venimos aquí. Ay, mamá querida, si nos ponemos a hacer directo después de ese partido. Madre del amor hermoso. Bueno, demos gracias al trabajo que nos privó de hacer ese partido porque eso pudo ser mortal. Pero amigos, leía un dato ahora. 27 puntos del Celta fuera de casa. Récord histórico empatado del Celta en la liga fuera de casa. 27 puntos. Es que ayer es capaz de remontar jugando una primera parte que dices, esto va para... No para que te metan un palizón, porque la verdad es que el Valencia tampoco estaba siendo capaz de proponer demasiado. Pero si a mí me dicen que el Celta va a meter 3 goles en la segunda parte, le pido muy amablemente a la persona que lo diga que por favor retire el vino de la mesa. 44 puntos tiene el Celta, amigos. 44 puntos. Y lo que es más importante, te empieza... Bueno, el Getafe, esto es una cosa salvaje. Te empieza a chuchar la Real Sociedad, pero eres capaz de levantarte e imponerte con 44 puntos. 44 puntos, amigos, que se dice pronto. 44 puntos. Quedan 8 partidos de liga. Claudio Giraldez, en una de estas últimas ruedas de prensa, asegura que ahora el objetivo es jugar Europa el año que viene. En el mejor de los casos, que es que haya 5 equipos Champions, que, si no me equivoco, la Real Sociedad no gane la Copa del Rey y poco más, y ya está. Tendríamos otra vez 8 equipos en competición europea. ¿Qué quiere decir eso? Que el Celta ahora mismo está... Vaya. El Getafe nos fastidia todo. No le hagáis ni caso al Getafe, amigos. No le hagáis ni caso. Se va a caer el Getafe. Confiad en mí, hombre. Yo me pongo aquí. Estamos sobre Osasuna y Español, o sobre todo sobre Athletic Club. Pues muchos puntos, amigos. Muchos puntos. Este corte de aquí, estos 3 puntos que separan Getafe de Osasuna, y sobre todo estos 6 puntos, si no me equivoco, que separan Celta, Osasuna, Español, Athletic Club, nos hacen pensar que el Celta se le está poniendo la cosa de cara. Y yo creo que no deberíamos caer en pensar que es lo normal, que hay que normalizarlo y que ya está. Y ya está. Muchas bajas del Celta ayer en Valencia. Creo que se notó, lógicamente. Creo que otros que deberían estar finos, como deben demostrando, no lo estuvieron. Véase el caso de Sergio Carreira, el caso de Javi Rodríguez. Pero esto es lo que le queda al Celta, amigos. Real Oviedo en casa. Cuidado. Cuidado porque nos conocemos ya. Nos conocemos. Partido entre Europa League. Bueno, si hay partido que perder, pues habrá que perder contra el Oviedo. Si está para perder, está para perder. Pero creo que Claudio no se va a dejar nada que no meter en la Europa League. Creo que es la sensación que nos da a todos, ¿no? Si bien otros entrenadores podían apostar un poco más a la competición regular, quizás con alguna otra urgencia más que este año. Y veremos a ver cómo competimos en la Europa League. Creo que en este caso Claudio no se va a dejar absolutamente nada contra el Friburgo. El Barça, un partido el miércoles, si no me equivoco, martes o miércoles. Y Villarreal, es que claro... Vosotros pensad que le viene mal al Celta que el Real Oviedo sea este partido entre Friburgo en casa, Friburgo fuera y Friburgo en casa. Pero es que claro, lo que le queda al Celta en casa son 4 equipos en serios apuros y de dudosa calidad para ganarle a un equipo como el Celta en este estado de forma. Real Oviedo,
Elche Club de Fútbol, Levante y Sevilla. O sea, te vas a comer a 4 equipos que están en descenso. No, pero no pueden, pero creo que son 3 y el siguiente, efectivamente. Efectivamente, te vas a enfrentar a los 4 últimos en tu casa. A los 4 últimos clasificados. Que esto ya sabemos que en las últimas jornadas no se sabe si es bueno o es malo. Pero es que claro, te pones a ver las visitas. Confío enormemente en este Celta fuera de casa. Pero es que lo que le queda es Camp Nou, La Cerámica, Riyadh Air Metropolitano y San Mamés. Qué barbaridad. Qué barbaridad. Qué barbaridad. El Quiña, mire el Español. Este año decían Europa y llevan desde diciembre sin ganar. Lo del Español es insostenible. Del señor que monta en autobús y se mete con Claudio Giralde. No desarrollaré. Vamos a poneros aquí, señor Elquiña, ya que se mete con el Español, que no me cae especialmente bien. Pues vamos a poner aquí. Claro que sí. A ver. Opa. Ahí está. Muy bien, Elquiña. Sí, sí. Mira qué foto se manda Elquiña. La cabra en mis libros. Elquiña lleva un mítico que llevaba tiempo sin aparecer por aquí. Bueno, amigas, amigos, amigues, yo no os voy a dar mucho más la chapa. Empezamos por todo lo alto con Fernando. Oye, es verdad, es verdad. ¿Qué menos? ¿Qué menos? Lo siento, Elquiña, pero habrá que poner al señor Fer aquí presidiendo, por supuesto. Ojo con la Real Sociedad y Getafe. Manuel Agraso, yo me temo que la Real Sociedad va a despertar. Bueno, ya despertó. Tiene ahí el tema de la Copa del Rey que no sé hasta qué punto... Bueno, pues puede ser una distracción o qué. Pero no me gusta la Real. No me gusta la Real. El Getafe me da un poco más igual, la verdad. Igual no debería, pero es la sensación que me da ahora mismo. Y la Real Sociedad, que si no me equivoco, tenemos el golaveras perdido. ¿O no? A ver. Real Sociedad Celta, 25 de enero, 3-1. Espera que os pongo aquí. Y Celta Real Sociedad 1-1. No me acuerdo yo de este partido. Pablo Durán, Carlos Soler. No me acuerdo yo de este partido, ¿eh? Bueno, sería uno de los largos 1-1 que nos tuvimos que comer a principio de temporada. Sin mucho más contexto, realmente. ¿Qué le queda a la Real Sociedad? Pregunta el Quiña. Alavés, Atlético de Madrid, Getafe, Rayo, Sevilla, Betis, Girona, Valencia, Español. A priori, es que va a ser muy difícil que haya algún equipo con un calendario a priori peor que el del Celta. Creo que este es más beneficioso que el del Celta. Creo que quizás los partidos en casa son un poco más complicados, lógicamente, porque es que el Celta es el yin y el yang. O sea, son 3 de arriba fuera y 3 de abajo en casa. El Athletic Club en San Mamés esperemos que no tenga ya ninguna aspiración, aunque muy probablemente sea la despedida de Ernesto Valverde de San Mamés. Y del resto, pues yo creo que Atlético de Madrid, Barça y Villarreal va a ser muy complicado. Entiendo que el Celta va a ser capaz de puntuar en varios de esos partidos, pero sin irnos muy allá. Veremos cómo está el Celta también en competición europea, Dios lo quiera. Bueno, hay que jugar con eso también de los demás, ¿no? Sobre todo del Barça y del Atlético de Madrid. Que voy a mirar ya. Yo, de verdad, es Barça Atlético de Madrid en Champions, ¿no? O sea, ahí ya palmamos palmamos si tenemos un español fijo en la siguiente ronda. Pero me toca las narices, macho. Tienen que ganar todos los españoles, por Dios. Por Dios. Partidos. Champions League. Cuartos de final, Atlético Barcelona, efectivamente. ¡Ojo! Ay, ¿pero qué hay? ¿Parón ahí o qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es esto? ¿Por qué el Barça no juega desde el 14 hasta el 22? ¿Hay otro parón de selecciones aún antes del Mundial? Y lo ponen entre semana. Pero
¿Alguien entiende qué está pasando aquí? Al Celta le pasa lo mismo. Estoy dando una turra aquí, mirando esto, hablando en alto. Del 16 de abril al 22 de abril. Ah, caray, espérate. No, 12 de abril, 16 de abril. Copa del Rey. Copa del Rey, puede ser. Puede ser. Pues ya perdemos el factor desgaste Champions del Barça. Bueno, amigos, que vamos a dejarnos de historias. Vamos a hablar aquí con la gente que sabe. A ver si lo tenemos ya por aquí. Pues claro. Es que qué barbaridad. ¿Cómo no? ¿Cómo no? Sí, señor. A ver. Un momento. Hola. Un momento. Un momento. Empeza a festa do Discord. Pero bueno, en cualquier caso, saludamos ao señor Mario Seijas a golpe de 22:48 da noite. Sin gafas, cuidado. Momentáneamente. Estou limpando. Pero unha estampa pouco habitual, Non te recordo sin gafas. Estou limpando, para verte ben. Que o guapiño que ves hoxe. De carai. Sin afeitar, tú te crees. O Celta pega esta machada en Valencia e eu non son capaz nin de pasar por caixa. Mario Seijas, boas noites. Boas noites. Boas noites. Contento? Home, sí, eu non. Eu penso que... Joder. É que é o que digo, ainda estaba contento, outro día perdimos, carallo, non vou estar contento hoxe. O sea, outro día que a derrota estabas contento, sí. Sí, estaba contento igual, porque penso que era algo puntual e que era quizáis algo de como se dice, de golpe de realidade, non? Poñer os pés un pouco na terra, de se non apretas e se non fas as cousas ben, pois, oye, é que non somos tampouco un equipo aí que teña superhomes ou que seña o Madrid, non? Que unha individualidade lle resolve algo ou cousas así, o sea, hai que traballar, se queres ganar hai que andar, non hai máis. Pero bueno, decir que contento pareceme... Bueno, sí, quero dicir, contento, pero pola situación me refiro do Celta, o sea, estás a cantas jornadas do final, en posicións de prácticamente cerca incluso casi de entrar en Champions, o sea, en Europa, vivo en Europa con posibilidades de, aparte que po teu lado podes chegar, o sea, hai probabilidades porque os rivales pues, son máis ou menos equiparables a ti. Eu non sei que máis pedir. Que máis pedir? Pois haber gañado ese partido, porque de haber gañado contra o Alavés estaríamos falando, Mario Seijas, de que a esta hora da noite o Celta estaría en postos de Champions League. Xa, pero mira, eu igual prefiero perder ese partido ao mellor despertar. Que agora se centren exactamente, despertar e que se centren os rapaces, que teñan un baño, unha cura de humildade para despois ter en conta de que calquer partido vai ser unha puta batalla, pues prefiero iso que despois ao mellor nos pillen un partido máis crucial como contra o Friburgo ou que sei, ou contra outro por aí. Bueno, creo tamén que o estado de tensión debería ser diferente contra o Friburgo que contra o sí, Alavés. joder, pero... Ou non, sí, pero... ou igual debería ser o mesmo. Pero sí, pero refírome, tú imagínate que te pos 3-0 contra o Friburgo ou 2-0 ou que seña e che remontan o partido. Porque pode pasar, non? Que se desconecten e que vexan que tal e... Entón digo, polo menos nese caso que foi unha cousa así parecida, pois que ao final se vas ganando como contra o Friburgo que sigan apretando, que non baixen os brazos, que é moito máis importante máis o partido. Efectivamente. Non sei, Mario, como valoras esta vitoria desde o punto de vista que eu creo que hai que valoralo, que é xogar fora da casa, un parón de seleccións que xa sabemos que hai veces que beneficia e outras veces que perxudica. Creo que especialmente a baixa de Carl Starfelt volve a ser capital neste equipo e que tras unha moi mala primeira parte na cual quizáis Claudio non plantexa ben o partido, unha segunda parte na que Claudio move o que ten que mover, pois acaba resultando en 3 goles para Celta.
Non sei que lectura sacas, si a máis positiva, a máis negativa, ou faz balance un pouco neutro e quizás tiras un pouco máis hacia o sorriso por eso de levarte a victoria ao final. Pois o primeiro xa non concordo contigo con que a primeira parte do Celta se fose moi mala. Para min non. Non foi moi mala. Para min foi unha parte correcta. É dicir, para nada o Valencia merecía ir gañando. O que pasa é que os partidos, como ven pasando a maioría de veces, cando che salen, como eles dicen, a pares, como dicen agora, cando che fan a presión, pois home a home, cando están todo o partido aí ao principio intenso, pois é complicado. É complicado, o partido volvese tosco, despois eles, a parte cando o Celta salía da presión, replegaban bastante ben. Bueno, a verdade é que foi un partido moi tosco e que o Valencia o único que poido facer foi, sobre todo, que o que máis fixo foi atacar por bandas, sobre todo moito balón, moito centro lateral, moito, pues, aproveitando esas cousas. E de feito o gol deles chega realmente nunhos rechaces que eu non creo nin que sexa un erro grave. O sea, sí que poden ser malos despeixes, pero quero dicir, hai un cúmulo de cousas aí que creo que non é algo grave. E Guido Rodríguez aparte tira de primeiras, xa tira a Ramazani de espaldas, hai unha serie de cousas aí, bueno, pero non lle dou importancia. Que pasa, que non é brillante o Celta? Pois claro que non é, pero é que tampouco é o Valencia. Entón tú preguntas yo No, ao claro, aficionado do Valencia, clave, preguntas yo ao aficionado do Valencia e vaiche dicir, es que estuvimos moi mal, marcamos de milagro, pero xogamos horrible. E o Celta tal, que pasa? Que, joder, hai que pensar que o fútbol de hoxe en día xa non é como antiguamente, donde un domina e outro é dominado. Neste fútbol de hoxe en día é moito de moitos micropartidos, non? E ao mellor nun momento estás xogando con posesión total durante moito tempo, logo ao mellor hai un montón de... podes facer presión en campo rival porque non están saindo ben, logo hai moito, dependendo dos cambios que se fallan tamén cambia o partido. Quero dicir, porque tamén hai máis cambios que antigamente, pero bueno, refírome que isto xa é de maneira diferente, e a verdade é que os xogadores tamén están tan preparados físicamente que moitas veces é necesario estas, digamos, primeiras partes, e por iso se utiliza tamén xente como o propio Pablo Durán, por exemplo, que hoxe renovou, hai que darlle enhoraboa, pero quero dicir, xente dese estilo que fai tanta presión, que fai tan ben o seu traballo e que desgasta tanto o rival é moi crucial, non? Que hai un desgaste do rival para que tú poidas obter espacios e Pablo, obter sí. beneficios, que foi o que pasou na segunda parte, aparte obviamente do cambio de esquema e da superioridade táctica que fixo Claudio gracias ao seu bon facer, vamos. Pregúntoche, Mario, si che gustou o partido de Pablo Durán. Curto partido de Pablo Durán. Fixo o que tiña que facer. É que a min me parece que... A min casi todos os partidos de Pablo é raro que non me guste, porque fai o que ten que facer. Pero este non me gustou. Refírome, para min é un caso moi parecido, o sea, obviamente salvando as distancias, pero que decir, Borja aporta moito máis que gol. Borja aporta moitísimo máis que gol. Claro. Entonces, hai que valorar moitas cousas, claro, dices tú, no, que entonces os partidos que non marca gol está mal, no. E Pablo, pues, para min fixo un bo traballo, fixo moito desgaste, moi ben a presión, todo. Pues non é o partido máis brillante, non te jode, claro, pero hai que pensar que leva os mesmos goles que Jude Gla, por poñer un exemplo. E mira, o traballo de Pablo para min é indiscutible. O sea, que eu, polo menos, eu estou moi contento de que renovara e sí, me parece que a min parece un non lle partido des voltas, non lle des voltas. Parece un bo partido, un partido correcto de Pablo. Eu vin ben o cambio. Non sei se iso resume un pouco o meu sentir. Non creo que fora o mellor partido de Pablo, quitando o tema de cara a porta ou en xeral o que dices que lle podemos pedir a un dianteiro. Creo que aquí especialmente valoramos o traballo de Pablo Durán, valoramos por suposto esa renovación. Non foi a única. Entendo que para ti foi curta, pero temos que falar de que Claudio Giraldes será adestrado do Celta mínimo hasta o ano 2028. É un aniño máis, pero pouco me parece. Pero pouco me parece. Pero como que lectura podemos facer desta renovación, Mario? Eu, sinceramente, creo que é algo innecesario. Creo que, lóxicamente, non sei se a Claudio lle cambia moito a vida co cambio de ficha, si pasa a gañar moito máis. Pero desde logo no simbólico creo que é unha declaración de intencións total de vamos paso a paso, pero de momento os pasos que estamos dando son moi bons pasos,
hai moita xente que seguramente me este chamando ou os que non me chamaron chamaránme no Brao ou acercándose ao Brao e antes de nada a miña decisión é un ano máis no Celta. E ademais reafirmándose de estou contento, o equipo da miña vida, vamos facer cousas grandes. Bueno, creo que máis alá de simplemente ter un aniño máis de Claudio, dice varias cousas e todas boas do proxecto do Celta. Home, que eu... A ver, independientemente de falar da renovación, o sea, formulo unha pregunta en xeral e digo, imagínase alguén este Celta tal e como está formado, de rapaces que el coñece, de rapaces de canteira, de como utiliza a plantilla, de todo o que hai no Celta a nivel xogadores e ferramentas, imagínase alguén este Celta sin Claudio? É que eu Pero non eso podo imaginar. pode chegar a ser un problema, non? Eu non podo imaginar. Eu Sí tampouco. que pode chegar a ser. Sí que pode chegar a ser, a ver, pero quero dicir, eu despois, eu que teño claro que ao mellor de non estar Claudio, hai que ter moito, Algo aprenderíamos. moito tino en quen elixes, non? E senón eu, antes de traer, é dicir, antes de mandarme outra vez nunha barra basada como a de Benítez, en plan de gastas cartos, e encima cambias todo o estilo e a estructura casi do clube, porque ao final Benítez iba a cambiar a estructura, quero dicir, o sea, a canteira xa casi, pero quero dicir, iba a ser todo de outra maneira, pois igual subo a Freddy, non? Eu prefiro ver a Freddy no primeiro equipo facendo o que lle foi ben a Claudio intentando seguir os seus pasos que non ver un cachanchan por aí adiante. Un Non que? sei, eu polo menos vexo así. Un cachanchan. Sí, joder, pero é que Algún para traer cachanchan medianías tuvimos, tes razón. É un decir, pero para traer, eu que sei, un escriba de la vida, non me jodas, tío. Sí, sí. A ver, eu creo que o bo que ten Claudio que vai cambiar o paradigma para moitas cousas. Creo que para a maneira de entender o clube para o propio clube. Creo que outro escaparate para adestradores de decir, oye, aquí con 2 paus e unha roda podes sacar un caché que é moi difícil que saques noutro lado. E bueno, eu non son moito de creer nas casualidades, pero que Pablo Durán, empezando xa por Pablo Durán, renove hasta o mesmo ano que Claudio, pois fala de que posiblemente haxa moitas renovacións supeditadas a quen este no banquillo, como é lóxico. Os que empecen a chegar por abaixo, que eu creo que todos esperamos que van ser varios, creo que tamén entenden desa forma. Non só os que estén chegando, sino os que aínda non están no Celta, igual teñen 14, 13, 12 anos e digan, pois mellor que aquí, xa me dirás onde, xa me dirás onde. Falando de Claudio, plantexamento que lle gustou a Mario Seijas. Unha aliñación de circunstancias, de novo con José Faidú no centro da zaga, xoga o Álvarez, non están nin Iago nin Borja, bueno, non sei, partindo do que propiamente é o inicio, como viches tú, eso, a maneira de entender o partido de Claudio, que despois acaba corrixindo incluso alturas, número de defensas, Sí, perfiles e tal. Pero si nos plantamos no que no inicio do partido, xa digo, supeditado lógicamente ás baixas e aos infortunios que poda ter a plantilla do Celta, como ves tú ese plantexamento de Claudio en Mestalla? A ver, o plantexamento estaba ben, o que pasa é que, bueno, digamos así que... Como diría eu, non sei se notastes, pero polo menos vin un Celta moi ansioso demais, non? O sea, en plan, o problema é que se defendeu, para min, creo que se defendeu ben, salvo esas cousas puntuais que poido ver, que eu que digo, centros laterais ou tal, que nos costa máis defender, ou algunha cousa así. E o balón parado, pois bueno, que ao final nos cae un gol aí, pero que tamén tampouco vexo que o Valencia fixese nada, o sea, ocasións moi claras, non? Pero aquí, a min pareceme tampouco Valencia, que non sei se iso é mérito do Celta, sabes? O tema é que quizáis o Valencia sí que estaba a deixar algún que outro espacio a espalda e houve moito, precipitámonos moito a hora de sacar o balón hacia arriba. Entonces parecía que digamos así que facía falta pues alguén, o sea, en plan, pues xusto que pasou noutro esquema, meter, digamos, dous volantes por diante dun medio centro e poñer a dous xogadores que fosen casi media puntas, que foron Ilais e Fer López,
E simplemente con variar un pouquiño aí para ter ese enganche e poder atacar ben as espaldas e rápido, xa non só directamente para marcar gol, sino pois, para crear peligro e meter os bolos ás bandas, etcétera, etcétera, pois cambia o partido totalmente, non? Porque lle aproveita os espacios, ganas as espaldas aos laterales, etcétera, etcétera, bueno, sobre todo tamén que desaxustou o Valencia, pero quero dicir, a primeira parte para mí non está mal plantexado, o que pasa é que, pois bueno, digamos que a hora de atacar sí faltou un pouco esa frialdade, pero que tampouco, bueno, había xogadores en plan, Pablo non é un especialista niso, quizáis Hugo sí, pero Hugo xogou media parte con un pé que parecía, madre mía, Moi o sea, maciño. por favor, eu non, o que non entendo é cando é roja e cando non é roja con iso, No, porque eso é unha batalla perdida. eu non o entendo, o sea, pareceme a entrada de Unai, pareceme unha salvajada, toque balón, non toque balón. O que non é o que é un milagro é que Hugo non saíse de verdad mancado, pero mancado de verdad, o sea, pareceme unha barbaridade. De feito, Hugo para min estaba a facer bo partido. Estaba a rendir ben, estaba a facer bo partido e bueno, pois creo que simplemente ese cambio de alturas cambiou no todo, pero máis que nada por quizás pola ansiedade do Celta de intentar chegar arriba rápido, porque será digamos, un pouco cometido, non? Atacar rápido as espaldas. Sí, precisamente por iso Mario Sejas que decide que se vai porque non lle interesa o que estou dicindo que pexe mellor vai comer un colacao ou algunha historia. Decía... Na Fuencerraporte que están os compañeiros aí falando, estamos sentindo. Oye, Non sei se escoitaba. Non é por nada. A ver se te mandas unhas camisetas desas do Lebowski, Están guapas, Están guapas, sí, señor. Están sí, guapas, Algún día tens que traer unha aquí para facer eso cousa... promoción. Facer promoción aquí, digo, esa cousa do jefe que me deu unha, que eu... Ai, que lambón, que che de dúas, joder. Se foran miñas... Se foran miñas para o programa, dábamos unha a cada un para que se lides con eles. Sorteo, que barbaridade. Claro. Decíache, Mario, precisamente por esa verticalidade que creo que todos a estas alturas lle podemos presupor o Valencia de Corberán, máis quizá na casa. Todo ben baixo a baixa de Miguel Román, eu entendo, sobre todo tamén que despois chega Matías Vecino e tal igual, pero pareceme tan difícil a priori esperar que podamos ver brillar a Hugo Sotelo nestes contextos que, bueno, a toro pasado é moi fácil falar de Fer López, pero para min creo que cada vez estamos acotando máis a un centrocampista que estaba chamado a ser quizáis o primeiro centrocampista deste Celta, xunto con Ilais, e que para min sigue se quedando curto. Creo que o contexto evidentemente non lle favorecía, pero eu quizáis é por onde máis podo botar en falta. Pero bueno. a miña pregunta é, crees que Hugo Sotelo fixo un mal partido? A mí non me gustou Hugo Sotelo, efectivamente. Pois a min Hugo Sotelo pareceme MVP. despois do pois casi, Bueno, pareceume que fixo un partido espectacular. De feito foi o mellor xogador de campo con porcentaje de pase con un 96% con moitos pases. Bueno, vale, sí, claro. Despois hai que ver os pases tamén, claro, é certo. Bueno, non, pero quero dicir, el fai moi ben a súa función, o sea, recuperar aí de tal iso. Non lle podes pedir milagros nin que seña Jesucristo, pero No, pero outra velocidade. E se cos pés eres un virtuoso, pois intentar potenciar o demais, non? A ver, o tema de Hugo Sotelo, sobre todo neste partido, é que cando hai cambio de esquema, cando non xogan un doble pivote, cando hai un cambio de esquema, bueno, pode xogar un doble pivote, pero refírome, para min Hugo Sotelo eu teño clarísimo. O sea, Hugo Sotelo onde destaca é dando, o sea, ten unha moita clarividencia movendo o balón e xogando cara adiante. O que pasa é que Hugo Sotelo ten que xogar pois de pivote ou xogando estilo Pirlo, non? Quer dicir, Pirlo empezou como media punta no seu comezo, pero cada vez xogaba máis atrás e donde máis rendemento deu foi de pivote. Por qué? Pois porque é un tío que xogando balón cara adiante ten unha gran visión de xogo e ten un moi bo facer. O que pasa é que cando adiantas un pouco as líneas, pois non é un xogador que se gire especialmente ben. E Hugo Sotelo pois non é un xogador que se maneje ben de media punta. Ou polo menos nestas categorías, claro. Entonces eu penso que Hugo para min fixo un grandísimo partido e máis, o sea, Ilais
Quer dicir, e lá sí que se lle viu máis a entrega porque rouba, porque fai, porque está en todos os lados e parece que luce máis. Hai que decir, claro, Hasta mete un mete. gol e dá unha asistencia, Bueno, mete un gol e dá o do asistencia. gol... Entón, claro, fixo un gran partido, pero despois, por exemplo, Nos meten a nos ese perdeu gol, moitos Dios máis mío. balóns e fixo moitas outras cousas. Quer dicir que hai moitas cousas que lucen moito máis, pero quer dicir que para min Hugo fai un gran partido hoxe. Onte, perdón. Tú crees que de ter plenitude absoluta física e un calendario un pouco máis laxo, os 3 xogadores que entraron de cambio no descanso podían ter entrado de inicio e ver outro partido? Porque eu creo, bueno, poucas veces quizás está máis claro que o amado do entrenador, neste caso que fai 3 cambios no descanso, un quizás podemos achacar un pouco máis a certa molestia e lesión por esa entrada de Unai Núñez sobre Hugo Álvarez, pero entender esta victoria especialmente sen Willow Swedberg e sin Fer López, pois creo que é complicado, non? A ver, por eso falo antes do tema do fútbol de ahora. O sea, se tú sacas un 4-3-3 con eso, o sea, en plan o Valencia acabaría axustando e terías que volver a cambiar ti o esquema para ser efectivo, non? Entonces, eu penso que están nesas cousas, non? De ver que dependendo o que che propoña o rival, pois tes que facer algún cambio, tes que modificar as aliñacións ou o que sexa, non? Entón, non o sabemos, porque quero dicir, se sacas ese 4-3-3 que ao mellor o rival nunca o Valencia nunca pensaría que sairemos así, pois seguramente, pero despois de pasado un tempo seguramente axustarían para poder defendernos e para tanto para defender a nós na zona de defensa como para poder atacarnos de mellor maneira. Que non te Para mollas, min, vamos, que non te mollas. no, o que quero decir é que para min, por eso digo que está ben plantexado, que houve un desgaste que ao final máis ou menos é o que o Valencia pensaba que iso, e despois rapidamente dase conta de como pode gañarlle a partida, sobre todo en ataque, porque en defensa, e que o Valencia estábamos claramente que o que estaba intentando facer era un 2 para 1 en banda e sacar pos centros e xogadas por banda, cousa que se lle defendeu todo o partido para min ben, salvo cousas puntuais. E cando lle cambia o sistema, cando pon os 4 defensas, bueno, xoga con un 4-1-2, bueno, un 4-3-3, pero con 2 volantes, digamos así, como xogaba antigamente o Barça ou como xogaba incluso o Celta moitas veces con Berizzo, un pouco invertido, dependendo da posición, pero bueno, refírome que saca con os dous volantes aí casi de media puntas, e é donde ao final fai que os defensas teñan que sair, que haya desaxustes e onde se aproveiten aí está. Entonces, quero dicir, joder, é que precisamente o acerto é de Claudio por xusto cando tiña plantexada unha cousa, cambiarlle o plantexamento ao entrenador rival para que non lle dé tempo a xustar, nin a falar aos xogadores, nin que sepan poñerse de acordo, nin que tal. Entonces, aproveitas iso, pero hoxe en día o fútbol é tan táctico e tan físico que, bueno, pois saleslle de principio e no descanso pois daríalle tempo. O sea, agora o fútbol xa non é inamovible todo, o sea, agora hai moita variación. Eu penso que pues, dá igual que saíses con un 4-3-3 así que tal, que non creo que optésemos porque os xogadores están frescos, porque os xogadores están... Non Sí, creo pero que sei, ves a ese maneira resultado. de, non sei, o ritmo incluso o Celta, a maneira de presionar o Valencia na segunda metade, creo que era algo que podíamos esperar dun Celta en plenitude física. Xa digo, non sei como están os que non xogaron, porque a verdad, entre os que están nos banquillo e os que non están, o sea, para estar a ver o banquillo dices, pois igual non hai moita máis solución que a que temos, porque realmente entrou na convocatoria, se non me equivoco, hasta Franco Cervi. Joel Lago xogou, non sei se 4 ou 5 meses de novo despois en Liga dende a última aparición. Bueno, creo que xa digo, hai que valorar moito a victoria, porque gañar fora de casa sempre hai que valoralo moito máis con estas circunstancias e remontando. Pero eu teño a sensación, Mario, de que o gol, vamos a decir que relativiza un pouco o partido que vimos do Celta, que para ti é positivo, para mí non é tan positivo, pero creo que claro, de non entrar esas pelotas que quizáis en algunha ocasión o Valencia parece que casi fixo máis que o Celta para metelas, veas especialmente o gol de likes. Bueno, pois creo que non foi un grandísimo partido do Celta. A primeira parte desde logo, a segunda parte creo que foi unha boa reacción,
pero tamén para que haxe unha boa reacción tes que ter en comparativa unha primeira parte notablemente peor. Eu é por onde quero ir, que quizáis nesta ocasión foi cara, pero en moitas outras pode ser cruz. Bueno, para min, quizás é que na segunda non fomos tan superiores, pero sí fomos o suficientemente superiores como para levar o partido e poder leválo ben. Tampouco creo que na primeira parte fósemos tan inferiores como para ir perdendo. Creo que a primeira parte é clarísimamente unha disputa entre dous equipos moi igualados que debería de haber chegado ao 0-0 descanso. E a segunda parte pois, é un pouco mellor po Celta, e levámolo por un gol, pois penso que está o resultado máis ou menos ben. Que se levamos por 2 goles tampouco pasa nada, pero quero dicir, o Celta foi un pouco mellor. Tamén o do tema das caras da moneda, eu quero me acordar dos primeiros partidos que empatábamos a un. Se a cara da moneda non salimos a conta, olvídate. Ese un que tal, a maioría de veces era que tiña sorte o equipo rival porque estábamos sendo superiores. Entonces, se nos vamos a acordar de todo iso, quen sabe, claro. Se miña abuela tuvera rodas era unha bicicleta, está claro. Pero bueno, eu creo que non hai tanta diferencia. O sea, o que non é que a primeira parte fora tan desastrosa e a segunda tan boa. Creo que hai menos diferencia. Creo que a primeira parte simplemente o Valencia pues, meteu unha ali que lle saliu. Pero o Celta tamén tivo ocasións. Na segunda parte pues, si foi mellor o Celta, pero tampouco creo que fose moitísimo mellor. Tú mira como é a cousa, Mario, que o señor en absoluto di: está en modo tocapelotas Pablo. O sea, pero eso é como sempre. O tío que ven aquí a levarlle a contraria día sí día tamén o flamante presentador deste programa é Mario Seijas, pero tocapelotas son eu. É porque Mario Seijas non é tocapelotas. En absoluto, non te preocupes que pronto entra Alex e xa lle saco o tema de Fer López e Willy e xa enseguida cambian as torres, xa toca o carallo, Creo que non vai ser posible, O señor Alex Celta, que teño eu guardado. Sinto, pero estou moi fodido, estou cunha mezcla de dor de cabeza e tripa revolta. Creo que acabamos de ter unha dolorosa baixa similar a de Carl Starfelt no Celta, pois nós a do señor Alex. Nada, home. Sempre Celta. Será a primeira vez que igual lle pode sentar mal algo no estómago a Alex. Claro, o cuarto kebab xa entrou mal. Xa entrou de lado. Levaba 15 kebabs comidos e creo que me sentou mal o número 15 tal. Que barbaridade. Tú, como debía estar esa comida? Home. Como debía estar esa comida? Por suposto, unha aperta a Alex e que se mellore, joder, non pasa nada. Está con cagalera como Mingueza contra o Barça. Bueno, o análisis técnico-táctico de Arcos a situación do bo de Alex. Que para que non entre aquí despois dunha vitoria. Pero bueno, moi mal ten que estar. Pero bueno, que non quede aí atrás o de Willy con Fer, Que barbaridade. O tío xa o dixo, xa o dixo. Nada máis meteu. Sabedes, amigas e amigos, que eu estou a punto de pagar o outro gachopo porque dixen que Fer López, un pouco influenciado tamén porque non me compraron a de Brian Zaragoza e Fernández Dulá, que era a miña aposta. Posteriormente dixen que Fer López iba a facer kebab toca os xoves, pon aquí Alex. Ainda non é que eu dixen que Fer López, querendo ser un pouco o defensor do rapaz, porque aquí todos decían que era un absoluto torcebótas e que viña para mirar po aire, incluído Mario Seijas. Non ves, é que xa tergiversando hasta conversacións, conversacións. Certo odio cos futbolistas madrileños, incluso certa madrileñofobia. O señor Fer López eu dixen que iba a meter máis goles que Willow Swedberg e que iba a dar máis asistencias que Iago Aspas. Bueno, pois últimamente hai certos goles de Swedberg a pase de Aspas, o cual a min acaba a mega paciencia. Marca Fer López e, por suposto, para igualar a tanda, ten que meter Williot para que eu siga debendo un... Bueno, hai que pensar que tamén Williot acaba de unha asistencia, ademais, este partido. Bueno, pero xa, as asistencias de Williot xa non as contamos. Porque se nos vamos a contar tamén as paradas de Radu, se fai máis que Fer López, pois claro, aquí acabo debendo diñeiro. Pero absolutamente tamén, digo, as asistencias contan, non? As asistencias, bueno, hostia, son goles de Williot, asistencias de Iago. Era a cousa. E xa bastante decir, creo.
creo que é unha aposta de mollarse, non como Mario Seijas, que lle parece todo moi tibio e bueno, se hubiéramos sacado outros, quen sabe, si... No, pero é que, é dicir, non tes bola do futuro nin tes bola do pasado tampouco, eu que sei. Hecho que hai, amigo. Sí, señor. Estoy moi de acuerdo co criterio de Mario Seijas. Atención porque Mario Seijas está escribindo que a súa conta secundaria tamén no chat. Por suposto. Xa o temos Hombre. todo. Francisco Iglesias Represas. Aí está, sí, señor. Bueno, escoita unha cousa. Igual unha barbaridade o que vou a decir. Falábamos de Radu. Chega o momento clave da tempada. Estás tan seguro con Radu atrás, que é moito decir, como a principio de tempada neste momento do ano? Sí. De feito, estou enfadado cos de Pizarritos que non o puxeron en crack, o puxeron na seguinte no Tire. Os dous só había dous arriba, non? Había o crack e o seguinte que era daba puntos, se chamaba. Puxeron daba puntos. Pringaos. Nin puta idea. Ni puta idea. Eso non sei, Non non sei que Radu ve. crack. Sí. A ver, que eu que digo, o sea, no gol de que fai no gol de Guido, o sea, que non pode facer moito máis, porque quer decir, O primeiro. no primeiro digo. É un remate de primeiras 40.000 pernas e que é moi jodido, quer decir, si saca esa, o sea, que a podía sacar, Pero sí, que ao mellor ten sí, sacado pero que cada sí, unha que dices, pues... Sabes, é o que Pablo, me refiro. non sei, pero a veces cando estou falando, empezas a falar ti, é como que se queda un momento sin voz e logo recupera. Non sei se é porque ten algo de supresión de ruido ou alguma merda isto que se che corta Pois non sei. o Non sei. Discord ou algo. Eu creo que nós te escoitamos, porque a min se me escoita polo ordenador e eu a ti por Discord escoitoche todo o rato. O sea que a xente que de verdade importa que é Arcos P, non nin Mario Seijas, nin a conta secundaria de Mario Seijas, nin por suposto en absoluto, están contentos. Bueno, a ver, o de Radu eu creo que é anecdótico. Que quero pensar que é anecdótico, pero que este de 9 ou de 8,5 en vez de 10, pois tamén o podo pensar. Creo que non debería ser tampouco ningún drama, pero bueno, pois podía habelo feito na jornada 8 e non cando nos vamos a enfrentar o Friburgo. Fer López. Por máis que che pese Mario Seijas, que tú querías vendelo xa en febreiro, mandalo de... Bueno, era un pouco máis Alex, a verdade. Que exagerado eres. Era un pouco máis Alex, un pouco máis cenizo co tema. Que exagerado eres, que decía que viña aquí, que va, que nada, que este. No, a ver, é que estás tergiversando todo. O único que dixemos Alex e eu, además dixemos os dous, é que as formas de salir do clube non nos gustaron, non é eso, pero obviamente non é eso que dixeste. calquer xogador que esteña aquí xogando no Celta, nosotros a tope con el, o sea, que non hai máis. O que non entendo é tú que esteñas aí tocando o carallo con estas cousas, non? Eu deslicei que un Fer López, como viñamos vendo respecto á evolución do ano pasado, elevaba o teito do Celta porque son moitas competicións e non hai un Fer López para precisamente sacar no 45 o partido de Mestalla. E aquí o que se vendeu foi que este tío viña pouco máis para ser Carlos Domínguez. Xogar un pouquiño, ter un rapaz aí abaixo que non cambiaba nada o panorama. Aquí que se vendeu, quen o vendeu? Quen vendeu iso? É que é certo que creo que está máis no barco de Alex que no teu. Sí, no, pero Alex tampouco, é que mira que lle mande, o sea, tú cando queres ser exagerado, non é que te pases rego, o sea, que te pasas 2 airas e media. Bueno, creo que estamos Pabliño, non. Estamos falando dun futbolista que si ten o día, como tú en Valencia, estarás de acordo conmigo, en que ten moito peso para unha vitoria como esta. A min, o único que lle estaba notando a Fer, eu penso que era tamén un pouco pois, o que lle pasou ao Celta na primeira parte, un pouco desa ansiedade, non? E sobre todo de Fer, despois, claro, o sea, entra ben, o primeiro partido pegalle un topetazo ali de exterior que marca un 2 goles da Europa League, que pode ser un Puskás perfectamente, da ejecución tan bonita que é. Sí, señor. Claro, pues quedaste un pouco, non? Que, claro, empeza tan fuerte que o pobre chaval, supoño que, claro, a ver, o tema de tanto de Fer como de Hugo, como outra xente que cando empezas tan arriba, manter ese nivel, claro, a excitación de que tú entres e o des todo e che saen as cousas ben, eso é a hostia, pero despois psicolóxicamente e sobre todo a nivel dificultade, manter ese ritmo é unha barbaridade, o sea, é o normal, é o lóxico é que baixase.
Entonces tamén que empezase así pareceme lóxico, que tuvera algún baixón tamén me parece lóxico, pero bueno, igual pues eu creo que o tema da ansiedade lle estaba facendo pasar malos ratos, pero eu penso que este gol pues vai afianzalo un pouquiño e venlle, para min, venlle moi bon momento, e hai que destacar que o gol que o fai con frialdade, o sea que controla aí o balón e a Golazo. pon na escuadra e para min nada que decir, o sea, para min é un exemplo de como hai que ter temple, de como hai que marcar o gol, porque non é nada fácil aínda que parece, pero ten ali xente diante e a pon xusto onde a ten que poñer. Nada, o sea, en plan moi ben Fer, e alégrome porque xusto ahora que nos veñen partidos tan importantes como contra o Friburgo e esta recta final para seguir aí arriba na táboa, pues penso que bueno, que o reforza moito e para que siga evolucionando, claro. Creo que estamos empezando de novo a ver un Fer López diferencial. E creo que para este último tramo de tempada, pois vai nos facer falta todo isto. Vai nos facer falta. Non sei cuánto lle aguantarán as pernas especialmente os de atrás, pero os de arriba creo que chegan bastante ben. Falabas de Hugo, creo que o mellor dos casos, os dous mellores casos son a constancia de William Swedberg, que quizáis era algo que lle pedíamos en tempadas anteriores, e sobre todo ese resurxir de Ferran Jutgla, que, bueno, quizá non foi o seu partido en Mestalla, pero que vimos dun gran mes de Ferran, e que creo que isto Celta, bueno, pois vai impedir que lle penalice para certos partidos de xoves, domingo. Eu teño moita esperanza, de verdad, en que vamos ver un gol moi importante de Fer López. Teño esa pedrada. Non sei onde nin cuándo, pero creo que vai. O Gallao. Creo que vai chegar. Bueno, en fin, victoria en Mestalla, eu creo que o gran titular, sin máis, remontar e vencer en Mestalla. Que ollo, que o Valencia non é o Sevilla, inda que estén os dous aí abaixo, non é tampouco un... A ver, Ocórreseme outra pregunta e pregunto, desde que está Claudio Giraldez, cantos partidos remontou o Celta? pois uns cuantos. Moitos, pero moitísimos. Eu creo que había un dato deso. o ano pasado foi unha animalada. Pero se lle suma xa deste ano, xa vámonos, pero non sei se non sei, por eso tamén falo do tema das primeiras partes de os eu non sei se vos fijades, pero Claudio saca moitas veces xogadores para facer moitísima presión e moito desgaste ao rival na primeira parte sempre. O sea, xogadores que desgastan moitísimo ao rival. É moi raro que Claudio saia un 11 a dominar clarísimamente co balón nos pés e todo iso. Non, está claro. Creo que eso se acabou atrás. E ao final é que o fútbol, os números e todo lle dan a razón a Claudio, o sea, que non... No, eso vamos, é que a Claudio dalle a razón, pero en cualquier cousa que digan na súa casa. Voume tatuar a Claudio, é que vou acabar tatuando. Sí, señor, rápate, joder, que menos, tío. A barba xa tes. Tes que pelar tamén o bigote e a perilla? Esa está. E que máis necesitamos? Igual te pidenche algunha foto, algunha cousa. A min gostaríame ser parecido a Claudio Giraldez, por que non? Voume rapar, tomar polo cu. Se ganamos en Estambul, rapo me deixo-me barba. No, pero non só rapar, o sea, espera, vamos a facer algo aquí xa. Bueno. No, firmo e tal. Non rapar, o sea, afeitar. O sea, rollo monje Shaolin, o sea, afeitado. Apurado, o sea, apurado. Se o Celta gana Europa League, o sea, a cabeza como si fóramos Krilin, igual. Hai trato? Non o sei, A Alex xa sei que lle se la pela, o sea, Alex já está rapado, joder, Alex dice que sí fijo, o sea, Alex fijo. Alex subes ao meu barco fijo, pero eu por verte a ti rapado aí tal, eu poño algo, o sea, eu atrevo-me fijo, bueno, carallo. Estou máis cómodo cos cachopos. Eu xa fixe unha aposta, non sei se te acordas tú, o ano que nos salvamos contra o Barcelona. E saliume ben, e xogábame a saúde. Xa non te acordas daquelo. Pero eu a mediados de tempada dixen que se o Celta quedaba entre os 5 últimos, cortaría unha parte do meu corpo. Oh, Jesús. Bueno, o Celta... Non me acordaba deso. O Celta ganando contra o Barça non só se salva, sino que non queda entre os 5 últimos. Bueno, creo que
A flor hai que tela unha vez na vida, a lotería non toca dúas veces. Eu de momento vou celebrar tranquilo as vitorias do Celta sin pensar en raparme. Hai unha rapaza por aí polo chat que suda solo de pensar no que foi. Sí, No que, pobre Mary. no que foi. Qué desagradable imagen. Qué desagradable imagen, por favor. Qué barbaridad, qué barbaridad. Pablo Nada. no tiene los arrestos suficientes para el reto de raparse el rollo Krilin, efectivamente. Menos mal que entrena Claudio Giraldes e non entrena Benítez, senón estaríamos con un cartel de se venden criollos aquí colgados. Bueno, seguramente máis agradecido o camiño que non o de raparse como o de Claudio. Ai. En fin. Bueno, Mario, espera que fala Alex, desde o máis alá. É un mes que raparme, que xa me viste rapado, fágome trenzas azuis, celestes e brancas durante un ano enteiro. Isto xa é... Non sei que... Como tomarme isto, pero este señor... Un tío adestrando, creativo, joder. Sí. Wow. Parece un diñeiro, Das trenzas mola, Todo Das ano. trenzas mola. E aparte Alex quedanlle guai, o sea, das trenzas mola, verdad. Pero, Xa- joder, pero no, Alex, eso sería estar moi guapo. O sea, Sí, e hai que tamén o de facer un afeitarse azafrán. para él, o de afeitarse para él tamén el xa está rapado moitas veces, xa temo que sería gran Pero cousa, escoita, verdad. e teñirse rollo... Iba a decir Mimos, é o mismo, vale. Mingueza, pero máis... Quen era este xogador? Brian Oliván, pode ser. O Brian Ocampo, que era así medio rapado e tiña o pouco pelo que tiña o pintado de rosa, pero rosa como camiseta do Celta en Valencia. Eso é o que debería facer o señor Alex. Teñirse de rosa ou de azul, no seu defecto. Se sube ou de apostaches algo, Pablo? De momento non. Bueno, Oye, Mario. eu De aquí a unha semana estou na Coruña. Non Pois, por nada. habrá que quedar para comer ou algo que. Bueno, non sei se vou ser capaz de chegar a tempo ao traballo de volta, porque haberá un Deportivo Fabril Unión Deportivo Ourense en Riazor Ah, vale. o domingo ás 12 e eu ás 4:30 teño que estar no traballo. Acabo o partido, rolda de prensa, recoller, eu creo que non vou ter tempo nin de comer máis que un bocadillo no coche e ainda por iba pagar o peaxe de volta. Uf, os peaxes de aquí, mima. Que animal. Pero Que a que hora animal. partido aquí? É ás 12. Bueno, pues ven antes para desayunar, joder. Bueno, eso igual pode ser. Bueno, claro, pero teño que salir Claro. igual ás 7 da mañá. Bueno, a ver, con tempo iba a ir. Deberías vir ao partido, Mario. Sí. Tú non estás cerca de Riazor. Bueno, non vivo... Mira, andando estou a 45 minutos, o sea que... Bueno, igual non é moi cerca non estou. Igual non é moi cerca, tes razón. Pero bueno, un bus se pode mover o coche ou que seña, joder, tampouco... Pero si, home, por Campeonar- verte botar un conto a un café sempre sin fallo, joder. Campeonar a Unión Deportiva Ourense en Riazor, Que máis nos falta despois deso? Pero vas acreditado a todos esas movidos ou que? Home, eu vou de, digamos, personal de comunicación do clube visitante. O sea, dese pau. Estou pensando que eu publiquei que xogábamos en Riazor, contestei debaixo da publicación gol, que a miña conta, en plan celebrando, e xa me atizaron o community manager da Unión Deportiva Ourense, celtista, dicindo tonterías, unha cousa que é positivo para todos, se ten que vir este tío a decir non sei que, e digo que non entendo nada, tío, non entendo nada, xa me caeu por non sei, por a foto de perfil ou por algo. Este tío, bueno, pues respondeume e despois citoume, non foi suficiente, volvendo a decir o mismo. Bueno, Digo, pero por Dios bendito, si só non puse... Están susceptibles, están susceptibles. Sabes que pasa? Que Van subir. hai que celebrar, o sea, porque algo que pasou hoxe que hai que celebrar é que o Celta leva 15 anos, non? 15 anos. 15 anos na primeira división. 15 anos, amigos. Que por aquí, según 15 parece, anos. según dicen, por aquí debe ser que non ten moito mérito, non? Bueno, Non ten moito mérito, sempre están falando de, no, é mejor participar, bueno, pero está, nós 15 aquí seguidos, e eles deben de estar pasando aí de puta madre aí abaixo. Entonces aí de tal, pero bueno, están moi susceptibles, estos pobres están alterados. eu creo que suben, Todo indica pinta, a banca mete todos os cartos posibles para que eso sexa, así que que queres que che diga? Teñen todo a favor. Cuánto diñeiro meterías pasa ti, que- Mario, para ver isto de color azul? Atención, porque isto é Qué prácticamente Ozuna. Claro, que aquí, si tú me dices, ven a Pelícano,
este tío e ves un cartel e Oye, resulta que é un cuidado. reggaetonero ou algunha historia, eu creo perfectamente. Sí, señor. Sí, señor. Oye. Ollo o piollo. O piollo que está aí nese pelo que dirá, madre mía, parque de atraccións. eh, eh, Ai, mi madre. que che iba a decir? Podemos pechar un pouco xa este partido e pornos a falar de como está o Celta e do que lle ven o Celta. Quero che pedir MVP se pufos, Mario Seijas, por favor. Xente do chat, 2 xogadores destacados para ben celestes ou rosas, Que neste decimos caso. primeiro, MVPs ou pufos? Eu diría primeiro... Primeiros MVPs, non. Sempre dame rollo. Pois mira, os MVPs o MVP voulle dar a Swedberg porque creo que non sei, marcou as diferencias moito aí arriba, o sea, para min Un dos que marcou as diferencias. é que o tema é que Willian ten un xogador tan imprevisible, o sea, fai as cousas de maneira tan imprevisible que non sabe exactamente como O esperarte e a expresión corporal e todo que é máis determinante por iso, o sea, non sei, é moi diferente aos outros xogadores. Eu non sei, a min agora Williot- especialmente está empezando a gustar. William moito. ten algo fantástico que ten horchata nas venas, o cual desespera en algún momento, menos cando está dentro do área. Pero que meteche algúns goles de pase a rede, xa non nos vamos ir ao Bernabéu, pero o gol este creo que tamén de certa tranquilidade, bueno, que lle fai ser un xogador diferente. E incluso o MVP para Mario Seijas. E despois Ilais Moriba, porque creo que o tema de que para min os dous mediocentros, a min gustaronme especialmente, pero bueno. Pero estivo moi ben Ilais, o sea, porque xa é gol asistencia, pero de que ademais, o sea, o de rouba, está aquí, interrumpe, salta, tal, non sei, moi completo, a verdad que alégrame de que volva a ser ese ou polo menos que se pode pensar el como para MVP porque la verdad que levaba uns cuantos partidos que non era ese Ilais, non, que todos nos gustaba ver como de principio de tempada e por aí, e que volva a aparecer ahora unha versión así, pues esperanzador de cara a Hombre. Europa e de cara ao resto de liga. Ilais moi bien cortando transiciones, ofreciéndose muchísimo con opción de pase, me gustó. Pero eu estou de acordo con, en absoluto, que tamén pon por aquí, MVPs, William Swedberg e Fer López. Básico, quizáis, pero eu creo que grandes facedores de que o Celta levase 3 puntos. É que 3 puntos, Mario, de verdad. Hai 3-4 anos é imposible que o Celta gañara un partido destos. Ou gañabas un no ano. Pero que claro, o Celta 24 puntos, falábamos antes, fora da casa, récord histórico do Celta en primeira división da historia. O sea, é que é unha cousa de verdad para sentarse a pensar que o Celta con 4 matices é que é unha cousa moi seria, pero tan seria que igual eu non a vi nunca. E non sei se estamos moi lonxe deso. Bueno, pufos pola tua parte. Pufos, pois quizáis Ferran Jutgla, a pesar de que eu creo que non fixo mal partido, pero non me acabou de gustar. E quizás Pablo Durán, que mira que o defendín aí ao principio de tempada, pero bueno, ao principio do programa digo, pero bueno, non estivo demasiado, claro, quero decir, que lle demos os pufos non quero decir que e que para min tampouco houbo naide que estuvese realmente desastroso para min. Bueno, Pode entrar na quiniela uns cuantos, vale, pero desastrosos para min non estivo ningún. eu O menos meto. bo. Eu que non estuvo de tal, pero bueno. Bueno, eu como menos bo, no primeiro lugar meterei a Javi Rodríguez. Era un dos da miña quiniela tamén, Javi. Esa amarilla creo que non é tan tonta como a de Marcos Alonso, que esa amarilla sí que tamén é para pensar. Pero Sí, quédame pero con... bueno, esa amarilla de Javi, Xa. uf. Javi Rodríguez creo que ten que ser un. E o outro... Pareceme injusto zurrarlle a Jutgla, a verdad. Non o sei, non o sei. Non me gustou especialmente Carreira, direi, pao que esperaba. Nin un lado, nin outro, máis atrás, máis adiante. Dentro do meu carreirismo ilustrado, non me gustou especialmente. Quizás Bueno, por pecar de carreirismo. Eu Carreira quero ir sempre no meu equipo porque sempre eu que lle toca bailar coas máis feas.
O sea, os xogadores máis desequilibrantes, Claudio Meto ia defendelo, sempre, do lado que sexa. Sí, pero quitemos o E estigma absolutamente de como sempre- defende Carreira, que Carreira pelo xogar cos pés é moito mellor que moitos xogadores do Celta tamén. Moitísimo, sí. Pero refírome que sempre o mete a defender e a bailar cos máis feas e rinde en defensa e despois en ataque aporta como os máis. O sea que para min Carreira está sendo... Non sei, pero eu non sei a que nivel o meterei, digo, dos que mellores temporadas están facendo. Pois está aí no 3-4. Non sei, top... como mínimo top 5. Eu meto Como mínimo. 3 ou 4 incluso. Quen pode ser ese top? Sí. Vamos a facer o top 5 de xogadores hasta agora do Celta. Non é fácil, Uf. Ten que entrar Borja, eu creo, non? Por todos os goles e todo o que está a facer. Eu penso que Borja ten que entrar. Eu xa teño o top 5. Ten que entrar. Mira, eu daría casi Radu número 1. Empeza desde o quinto, si te acordas. Uf, espera, que ahora mismo fasme pensar moito, Claro, en que posto posa Miguel Román? Porque é o rollo de que os primeiros partidos apenas casi xogou, logo xa pillou... Da igual. Logo pillou aí unha racha de partidos que eso foi un puto escándalo e ahora lesionase. E xa igual xa non entra máis. Da igual. A mí igual. Digo che o meu. Home, no top 5 sí, pero donde? Digo che o meu. Top 5, Venga. Sergio Carreira. Top 4, Willow Swedberg. Top 3, Borja Iglesias. Top 2, Miguel Román. Top 1, Radu. O sea, Miguel Román era o mellor. Non xogou antes porque era o quinto centrocampista e non xogou máis porque se lesionou. Pero eso é motivo para quitarlle mérito. É que eu creo que está máis cerca do 1 que do 3. Miguel Román. E non metes a Starfel neses 5, que sei o meu tema. Pode ser. É verdad. É que Starfel É este verdad. ano... Igual É que estou eu sobre-reaccionando estaba os últimos pensando, meses claro, de William. é que o tema é onde o metes. É que eu a Román, a pesar de que as sensacións foron espectaculares e increíbles, como xogou menos partidos e como tal... Home, se o poñería moi arriba, pero non creo que o puxera top 2. É que o tema é... Xa non sei. O mellor en moitos partidos. E sobre todo, eu creo que tamén hai que pensar en que lle podes pedir a Borja Iglesias e que lle podes pedir a Miguel Román. Xa, pero é que Borja cantos goles leva e cantos puntos nos deu, Dios mío. Sí, estou de acordo. A miña discusión é se poño a Borja 1 ou 2. Sabes? Pero creo que o 1 é Parrado e para min o 2 é Borja Iglesias. Pero non crees que o 1 de Borja Iglesias é hasta decembro? É que o tema, que eu sempre falo do tema de que Borja aporta tanto, que sí que pegou un baixón, sí, pero, joder, os dianteiros son rachas. Tamén en algún partido non lle entraba algún gol e despois enchufou goles e deu unos puntos a matar. E sempre está aportando cousas, o sea, quero dicir, a min Borja tamén moi ganado. Sí. Si é certo de Starfel, estoume arrepentindo un pouco de non meter a Starfel. Igual sobre-reacciono a Williot. É difícil. Eu non sei. Igual cambiaba a pelo a Williot por Starfel. Non sei. Mira, dinos aquí. Esto señor Alex, que está convaleciente, pero ainda pode escribir. Estou vendo ahora. Radu, Román, Carreira, Borja, Starfelt. In that order. Bueno, a Borja supo un pouquiño máis. Eu metería Radu, Borja, Román, Starfel, como dixen, a ver, Radu, Borja, Román, Starfel. Román, Quedache Williot, Carreira, Vilais, Carreira. Eso que Williot está facendo unha gran tempada, pero creo que foi moi intermitente, sí, salió un partido que marcou goles, pero vamos, poño a Carreira por encima de Williot, sí, seguro sí. Despois sí que podría haber Williot, sí. Podría xa entrar e... Podemos facer o top 3 peores. Top 3 peores? Sí, hombre, claro que podemos facer. Gustoume. Gustoume. Top 3 peores. Top 3 peores? Uf. Claro, pero que aquí tamén xogan moito a baza de Franco cero. poucos minutos, no? Entonces, claro, é
é difícil quizáis xulgar a un xogador que ten menos partidos que outro e tal. Non, é máis difícil, o top 3 por abaixo. Non sei. En fin, mira, é algo que Non en plan aporta. río metal, pero é que aparte non me gusta nada, o sea, pareceme tirar sí. merda É menos gratuitamente esta cando tempada. aparte eu que digo, eu que sei, nada. Ten razón. Non se pode ser tan Xa o faremos tan cando nos desagradecido pinten con a certa cara. xente. Non se pode ser tan desagradecido con a min doime moito que se seña absolutamente tan cabrón con Carlos Domínguez cando xogaba contra o Barça ali titular, que nos íbamos a segunda, o tío fixe un partidazo e Carlos vale para todo e resulta que Carlos xa non vale. Bueno, nin tanto nin tampouco. Mario Seijas. Tes alergia. A ti, meca. Este Ves que me pos. acaba de decir que non se quere meter coa xente gratuitamente e a seguinte frase que dice este a hostia. A hostia ver esto, Mario. A hostia ver esto. Que esperamos do Celta? Quedan 8 xornadas de Liga co que supón en cuanto a exixencia o tema da Europa League. Pero é que Claudio xa dice que o obxectivo ahora mismo é xogar Europa o ano que ven, que é curioso, porque a estas alturas o ano pasado decir que Europa era o obxectivo do Celta, eu tuve que sacar hasta o dicionario da Real Academia Galega para que me comprarades que era un obxectivo. Agora é Claudio Giraldez quen o di. Deixa non te acordas tampouco, non? Bueno, pero a ver, o tema é que este ano vamos mellor situados e vamos, non sei, non? Quero No. dicir, Andamos a o par. equipo máis traballado, bueno, non sei, pero xa estamos salvados, non? Sí. Ahora xa hai que mirar máis para arriba, quedar o Claro. máis arriba posible. Cambiar o obxectivo, efectivamente. Pero bueno, Cuánto terei que picar a Alex para que entre aquí rollo tumbando a porta, sabes, con o hombro? É que xa non me entrou co de Fer López. Eu esperaba que igual estuve ali sin cámara, con moco xa de Dios, pero dixera, a ver, me cago hasta... que está pasando aquí? Bueno, deixaremoslo descansar. 44 puntos ten o Celta, 45 ten o Betis, que marca, eu creo sinceramente que esa quinta plaza vai ir a Champions. Témome máis o tema da Copa do Rei da Real Sociedad, que non a quinta plaza por vía equipos españois en Europa. Pero tú como ves isto, Mario? Un Celta de Champions é moito pensar ahora mismo. sí, eu creo que sí. A ver, que non se pode descargar, Dios mío, non se pode descartar. Como estamos... Que non se pode descartar, pero bueno, eu penso que sí. Pero máis que nada polo calendario, non? Eu creo que o primeiro, que si avanzas en Europa League, que eu espero que sí, e creo que sí, eu creo que se vai a avanzar, pois xa son máis partidos, pero é que ademais o tema é que partidos que che tocan fora, pois claro, son Barça, Villarreal, Atlético e Atlético Club. Animalada. Estamos falando pois que decir, quizáis, a ver, o Camp Nou, bueno, quero dicir, o Barça sempre é un equipo que mellor che pode deixar xogar máis, pero bueno, é o Barça, é que un par de individualidades e chupas 2 goles e remontas ti, se podes, non? Está claro. Entonces é moi complicado. Villarreal, pois quizás eu que vexo máis asequible. Porque, entre comillas, cuidado. pero quero dicir, é un equipo que parece que se nos dá sempre mellor, que nos deixa xogar un pouquiño máis, que bueno, que tal e como tal, pois parece que, quero dicir, que estou dicindo que máis asequible Villarreal, manda huevos. Pero quero dicir, que está terceiro, que hai tal. Porque quero dicir, despois o Atlético Madrid creo que é un equipo moi complicado, moi complicado. Eu é que o peor vexo. E o Atleti Bilbao, é que o Atleti Bilbao na súa casa, pois despedido de Valverde. Non sei. Ou igual quer dicir, se xa non se xogan nada, están aí medio isquiciados e tal, e fan unha festa e todo iso, pois podo velo por aí, pero te costa, non creo que se vaya a xogar nada o Atlético para aquelas, pero sí que é certo que o valor emocional eso de Ernesto Valverde sí, é cousa así. Quizás, non sei, quer dicir, sí. Igual sí que pode ser o Atleti un pouco máis asequible que o Villarreal, non o sei. Pero quer dicir, son 2 partidos complicados.
En plan, creo que son os únicos donde de verdad entran as quinielas de que poida sumar algún punto o Celta. Se o sumas contra o Atlético ou contra o Barça, vamos, firmo con sangre un punto en cada partido, vamos. Firmo e con sangre. E despois eu penso que as aspiracións do Celta obviamente pasan por ganar na casa. Por ganar na casa porque che Sí, ¿tú crees? vencho Oviedo, vencho Elche, vencho Levante e vencho Sevilla. A cada cual Non sei. máis famélico. Sí, pero por exemplo, Como eu Alavés, creo que na por última exemplo. xornada. Mira, pero o Sevilla na última xornada igual con un pouco de suerte non se xoga nada. Bueno. Eu non me atrevería a decir eso, eh. Non se xoga nada. E despois, pues Levante, Elche tal, sí que poden vir aí. A ver, o tema é xogar un pouquiño coa ansiedade deles, non? De que eles queiran, de que eles queiran, non sei, facer algún tipo de xogo e que se sintan frustrados. O sea, se o Celta é capaz de crearlles moita ansiedade, de facerlle moita presión e tal, de que non teñen o balón, de que non se sintan, digamos así, de que non se sintan cómodos, esos equipos son equipos que ao final acaban rompendo, eu creo, psicolóxicamente e porque se están xogando moito. Entón, se non están xogando ben, é moi fácil que psicolóxicamente os desmorones porque xa están medio jodidos. Entonces, eu penso que as aspiracións do Celta pasan pola casa, sin duda. Sin duda, porque fora da casa todo o que sume xa casi vai ser positivo, non? Ou valo ver como moi positivo, porque son equipos, digamos así, máis potentes, e os da casa son máis ganables, quero dicir, son casi... Os da casa hai casi que non, gañar. para min son Hai que prácticamente gañar obligatorios. Sí, os da casa, a verdad que... pero creo que tamén vai depender do que fagas fora, sabes? Como veñas, que dinámica, facer vos Xa, pero- os empates de turno... Sí, pero por exemplo, por poñer un exemplo, non? Digo, perdes contra o Barça, perdes unha imagen increíble, e perdes 3-2, e plantáchelle cara, xogache a Dios e tal. Reforzado. Pois non é o mismo que si perdes 2-3 na casa contra o Oviedo. É que non ten nada que ver. Efectivamente. Entón digo, o tema está aí, para min, que os da casa teñen que ser casi obligatorios de decir, no, vámonos facer partido serio, vamos tal, saques os puntos aí, e o que se poda sacar fora, pois, o que se poda sacar fora para min é que nos vai dar moita moral e moita forza, está claro. Entonces, quero dicir, fora tamén se perdes, pois tampouco tal, o caso é competir. Eu penso que o Celta está competindo este ano, así que todo o que se poida sacar aí, todo o que se poida sacar fora está ben, e o da casa sí que é máis obligatorio, creo. Estamos, Mario, a 6 de abril. Casi 7 de abril. A última victoria do Betis en Liga foi o 15 de febreiro. Que creo que todos pensamos que vai ser o gran pelexador. Aínda que eu, de verdad, eu creo que a Real Sociedad igual nos pasa os dous. Tal como ven este É equipo... que aí está o tema, non é o que tal, é os que veñen por detrás, que porque hai equipos eu que poño a poden- Real solo, a Real. O Getafe, Osasuna, Atlético, o Español... Betis, o Betis sí, levo desde, quer dicir, pero unha racha mala, pero ahora pode pillar a racha boa porque ten xogadores de sobra para Sí. pillar racha boa. Sí, É un pero... equipazo, joder. Non sei. Bueno, eu estou confiante en que o Celta vai na pelexar. Eu creo Sí, casi sí. con total seguridade que vai chegar a xornada 36 e o Celta vai estar a 3-4 puntos de marxe desa quinta plaza. Dá má Sen dúbida, sensación. sen dúbida. Home, eu penso que sí, pero por eso digo que o Celta está competindo, pero que hasta o final vai a competir, oye. E aparte, pues, eu penso que pouco a pouco vamos a ir recuperando algún efectivo, quer decir, como vecino, ou como ya agora que se lesionou tal e iso, pero bueno, que algunha cousa vai ir aparecendo e bueno, eu penso que o Celta que polo menos, como mínimo, vai nos competir, está claro, eso está clarísimo. Que tú mira do que estamos falando, que o Celta vai competir e xogar na Champions. E que se Claudio xa xoga Champions, non sei, hai que facer aquí unha membresía só para pagarlle a él. Obviamente, pero digo, obviamente é que a min isto, claro, pareceme maravilloso. Eu que teño medo é un pouco que co tempo a xente se esqueza de quen somos, do equipo que somos. Normalizar. Iso é que todos os anos se esteña co run de hai que entrar en Europa. Que xa pasou Porque con eso- Berizzo, Eu creo que houve Claro, 2 ou 3 anos aí Eso, de moita... eso non... O Sí, sea, en plan, non fai tú ben. podes entrar algún ano, se os de arriba están mal e ti estás moi ben, estás facendo as cousas ben, pero Claro, hai que Eh, contar, eu creo que o tema é- o factor Valencia-Sevilla importa moito para ver estes equipos arriba.
O tema é que obligatoriamente pues, tes que quedar, é o que digo, se históricamente estamos no posto número 10, pues estar no 10. De aí para arriba, todo o que seña, pues mellor. Pero máis ou menos estar no 10, non baixar, o sea, eso é obligatorio. O que se pode chegar máis arriba, pues fenomenal, é un maravilla. Se se pode ir medrando e cada vez ir quedando un pouquiño máis arriba, mellor. Pasar unha racha de anos aí arriba, obviamente. Pero tampouco quero que a xente se flipe nin tal, porque No, nin por eu creo que presuposto, nin por moitas cousas, o sea, é que é irreal. creo, Mario, que precisamente ese dato que dabas antes de 15 tempadas en primeira división, creo que hai que valoralo. O sea, simplemente, inda Moito, claro, que claro. o Celta, tú dis que por como está o panorama, puntos históricos e tal, a 10ª posición debería ser o obxectivo. Creo que 3 ou 4 salvacións agónicas é un éxito rotundo do Celta. O sea, 15 anos en primeira división. Es que lía por aquí antes no chat que o Celta xa ten as mesmas tempadas en primeira que o Betis. E o Celta perfectamente podía... Non creo que estemos tan lonxe de poder haber acabado como o Sporting de Gijón, por exemplo. Ou... Sí, sí, sí. Algo, igual non tanto, pero algo dese estilo, non? De pasarte 2 Sí, anos en no. segunda a ascender, estar 2 ou 3 volver para baixo... Oye, que podía ser isto era noutra perfectamente, o sea, película. que nadie se equivoque, podíamos ser perfectamente ese tipo de club, o que pasa é que ao final hai moitas cousas que non se valoran que deberíamos de valorar. Pero bueno, Bueno, eu creo que en certa medida e incluso mirando que tes enfrente un pouquiño máis ao norte axuda a valorar todo o que hai. Quero pensar. Quero pensar tamén, Mario, que vamos gañar en Friburgo. Eu estou convencido. Eu son un puto ignorante, de verdad. Alá onde vamos, o Celta vai ganar a Liga, vai ganar a Europa League, vai ganar todo, macho. Eu, pa diante. E despois gañan e digo, ves? Tiñe razón. O meu análisis sesudo non é mérito da xente, que eu pronostiquei que efectivamente o Celta iba a ir moi ben. Eu estou convencidísimo con este equipo, de verdad. Pasando o Lyon, que sí que non as tiña nada comigo, e menos despois de como se deu a ida, a partir de agora eu estou mentalizado de que si a cagamos vai ser un mazazo para min. mira, o Friburgo dentro da Europa League pode ser o equipo que máis se parece ao Celta no aspecto de identidade, non? O sea, Friburgo pasou de ser un equipo tipo ascensor, que ascendía, descendía mil historias de tal, a conservar bastantes anos en primeira hora e a tirar moitísimo da canteira, sacar moitos rapaces da canteira, completalos con xogadores, pues bueno, algún veterano, algún tal, pero quero dicir, sempre fichando con moita cabeza, non sei, pero quero dicir, é un equipo nese aspecto a nivel identidade e todo iso é moi parecido ao Celta. É un equipo incómodo, é dicir, que sinceramente creo que nos vai... É dicir, o mismo que estaba convencido que contra o Lyon era moi probable que pasásemos, era moito máis positivo, porque pensaba que non realmente Lyon non iba a ser tanto un inferno, pensaba que, bueno, moitas esas cousas, quero dicir que creía, ou casi tiña convencido que sí, que contra o Lyon íbamos a pasar, ainda que fora difícil. Contra o Friburgo vexo aí moito máis igualado, vexo máis igualado. O partido polo menos da casa deles. Despois aquí, se podemos apretarnos e podemos xogándonos algo e dalo todo, penso que o Celta aquí vai a ser superior e vai tirar do carro. Pero alá vai ser un partido complicado. Que pasa? Que o Celta sempre está competindo moi ben fora da casa. Entonces eu non sei. Pero o que sí que teño claro é que nos vai costar máis que o Lyon. Nos vai costar moito máis. É un equipo moito máis serio. É un equipo moi entregado, moi traballador, moi competitivo. Para mí máis competitivo, máis regular que o Lyon. Alex, que nos comenta no chat. O Friburgo é un equipo moi engañoso. Sabe xogar tanto con balón como sin balón. Este fin de semana reservaron a dous dos seus puntales na dianteira, Grifo e Matanovic. Moito ollo. Bueno, Grifo xoga máis en banda. Grifo xoga máis tirado a banda. Pero bueno, si é un máis atacante. Pero é moi traballador, Grifo é o típico xogador de banda que corre e defende e fai de todo. O sea, unha pasada. Nunca foi a selección este Vicenzo. Grifo. Igual algunha vez sí, pero non é un dos que vaya normalmente, ni moito menos, Bueno, Grifo moi pouquiño. Pero é un xogador moi destacado sempre da Liga Alemana, quer decir, é un tipo, que quen che poría?
A ver, por exemplo, Grimaldo está xogando de carrilero, é un tío así, é parecido. Non é un lateral, é un tío moi máis ofensivo, pero, bueno, despois, bueno. Vicenzo Grifo. Bueno, a ver, Ginter, debilidade, carallo. É moi lento, é moi lento, pero un gran central, carai. Dependendo de, bueno, se o pillas a campo aberto, a Ginter sí que lle pode sacar as pegatinas, pero, bueno. 12 goles leva Grifo, Pero Ginter é moi bon central. 32 anos, pensei que era máis maior. Este tío que xogou toda a súa vida, quitando en Austria, creo que isto. Ah, no. Xogou toda a súa vida en Alemania. Sí. Non sei. Está na canteira. Bueno, pois aí está. Eu creo que unha das grandes armas, lóxicamente, deste Friburgo. Espero que non nos coste tanto tapar a este tipo de nomes como nos pasou co señor Bernardeschi, que aquel partido ainda se sigue metendo nos meus pesadelos. Que bella gloria Bernardeschi aí. Mamaciña. Despois de pasar pero bueno, é o típico tío, claro. A ver, eu penso que ese tipo de xogadores que son talentosos, non? Ao mellor nun equipo destos así que, bueno, cando ves aí un equipo máis pequeno e pillas un partido estos de tal, pois motívanse e sacan todo ese potencial, non? Non hai máis que ver a Yago. Eu penso que Yago na Europa parece outro xogador. Hombre. Entra e parece que... Vai estar. Eu creo que non chega, sei. non? Co tema da Aquiles, creo que non chega. Jorge Paz, aquí está, en YouTube tamén. Eu xa vin a Grifo xogar no Friburgo en 2015 nun partido contra o Torino. Xorxe Paz que ven da tele. Sí, señor. Grande Xorxe Paz. Por certo, teño que volver a activar o Twitch, macho. É que non sei facelo. Petouseme isto. E direi unha cousa, Mario. A ti dache igual, pero eu estou moi contento de que hoxe non petardeou en ningún momento o Discord. Que era un dos meus dolores de cabeza habituais nos últimos directos. Pero que por non cargar tantas cámaras ou que? Non entendo. Pero sí que polo menos 10 veces tiña que quitar o Discord e volvelo por co consiguiente corte. Pois esta vez non será polo pesado que o señor Alex que sobrecarga Xa de tanto a ver falar. se entra dunha vez, non? Bueno, Mario, que esperamos para Friburgo? Que queres, que poña un resultado ou algo que? Podémoslo resumir en un resultado ou podemos falar. Eu creo que xa, sin lugar a dúbidas, Claudio mete todo na Europa League antes que na Liga. Inda que na Liga te este xogando quizáis certa regularidade na Europa League a ilusión, creo que Claudio vai ca ilusión a tope. E eu creo que vamos gañar. Non sei tú que partido esperas de Friburgo, tendo en conta que por primeira vez nestas eliminatorias temos a volta en casa e co que eso supón unha cousa un pouco máis laxa, valorar quizáis máis os goles que metes e intentar recibir o menos posibles, xogar un pouco con esa ansiedade dun rival que xoga como local. Non sei tú que esperas dun Celta. Veremos seguramente un novo Celta, non vimos hasta agora un Celta de Claudio que tiña que xestionar as vantaxes fora de casa deste xeito. Ni na Copa do Rei, ni na Europa League, ni tal. Bueno, a ver como compite. Tú que esperas? Non sei se ven con algunha baixa, se ten algunha baixa para este partido. Tamén hai que velo. O Celta ou Claudio? Non. Refírome ao Friburgo para saber como poido valorar o que poido facer o Celta ou iso. Porque, claro, por exemplo, as pezas así máis está, por exemplo, falaba aí Alex do rapaz este do Mazambi. Estou lendo ahora o rapaz que non me sale o nome. É un rapaz que é moi bon, con moito futuro e todo iso, pero que é bastante inexperto rollo Europa e por aí, pois que igual lle pode pasar unha mala pasada, sabes, pode xogar unha mala pasada un partido así con máis presión, e iso, ten 20 aniños. Despois, outro dos xogadores así importantes na media punta pode ser Suzuki, non? Entonces, quer dicir, son xogadores que marcan moitas diferencias. Por moito que ao mellor algún outro, quer dicir, por exemplo, se tuvera a baixa de Grifo, seguramente se poidera notar, pero igual non se lle nota tanta diferencia como se falta un xogador talentoso como a Suzuki, por exemplo.
que eu creo que igual pode ser un dos que máis Aquí Mario pon goles de cabeza de. Lucas Holler, Osterhage, Makengo, Rosenfelder e Kiere como principales baixas do Friburgo. Bueno, Nin bueno, Manzambi, nin Suzuki, nin bueno. Grifo, nin María Santísima. Que quere suplentísimo, que máis dixeches, non sei. Holler, Osterhage, Makengo e Kiere. Moi mataos. Holler é o 9 titular, Holler que eu é sepa. dianteiro. Non é aí un xogador aí super tal, pero bueno. Efectivamente, 36 partidos leva este ano, 4 goles. Non é un xogador así moi tal, pero claro, bueno, é un delanteiro peleón que fai o seu traballo tal. É que é o que digo, igual o que máis... Pero non vayamos a pensar nas baixas, Mario. Pensemos No, no pero noso. quero dicir, claro, para o Celta, quero dicir, tú imagínate, o partido que foi contra o Lyon, eu tiña clarísimo porque, joder, o Lyon xogaba sin a maioría das súas figuras, non? Ou polo menos dos xogadores máis importantes arriba que podían dar dores de cabeza. Sí, Entonces, bueno, pero eu penso que aí é onde era un caso particular. Refírome que non, quero dicir, que non creo que teñan baixas demasiado importantes e creo que vai ser un partido moi jodido. Entonces vai depender moito do plantexamento de Claudio, quero dicir, si sei que o Friburgo é un equipo máis ou menos incómodo, rocoso e demais, que é destos equipos que precisamente non se nos dan demasiado ben, ou que non son así demasiado tal, pero podía equiparar aquí a un Athletic Bilbao, máis ou menos, en estilo de xogo, en estilo de todo. Máis ou menos. Entón, quero dicir, que lle podemos ganar? Por suposto que sí. Que alá vamos a competir? Por supostísimo que sí, porque o Celta fora compite moito. Despois, como vai quedar o partido? Eu creo que empataremos a 2 ou algo así, se vai sacar un resultado positivo, pero que nos vamos xogar todo aquí as castañas, seguro, na casa. Pero eu diría que vamos a empatar alá e que... Dúas preguntas, Mario, dúas preguntas. Vais a fastidiar. Mario Seijas é xente do chat. Ollo tamén que as baixas do Celta, Pregunto-vos. Resultado para a ida Friburgo-Celta. Non vou pedir nin siquiera goleadores. E porcentaxe de que o Celta pase eliminatoria a golpe de xa 7 de abril antes de xogar ningún dos dous partidos. Que porcentaxe das o Celta? E en primeiro lugar, como crees que rematará esa ida en Friburgo entre o propio Friburgo e o Celta? Ida en Friburgo 2-2. Volta na casa. Das tamén volta na casa. Hostia. 2-1, xa cho deu hora, venga así. Hostia. E doulle un 60-40 para o Celta de pasar. Pois eu vou dicir na ida 1-1, na volta 3-1. Doulle unha posibilidade ao Celta de un 65, sólido 65% de pasar eliminatoria. Bastante máis do que lle daba contra o Lyon, que lle daba un 50 sin estar moi convencido. Creo que o Celta é favorito, que xoga na casa, que chegan varios xogadores en pico de forma, e creo que ten que ser superior o Friburgo, a verdad. Se fora algún outro equipo, pois o propio Stuttgart, pois igual teña outra maneira de pensar, pero con isto teño que quedar con ele. Gueto 8839 di 1-2 para o partido de ida, e dalle ainda máis optimista que a min. 70% de probabilidades de pasar o Celta ya. 3-1 a prol do Friburgo. No. 1-1 no partido de ida e 3-1 a prol do Celta no partido de volta. O señor Alex Celta, convaleciente, di 1-2 e 3-2. Bueno, en xeral creo que todos pensamos que vai pasar o Celta, ¿no? Creo que o Celta parte como favorito, que non é pouca cousa. Recórdame un pouco, Mario, tal como está indo as cousas a aquel camiño de pasar ao Shakhtar que parecía que iba a che comer as papas,
e que despois che veñan Genk e Krasnodar e que o Celta pase ben. Bueno, si Dios quere, volveremos a ver algo parecido. Bueno, partido a partido, non? Ahora penso que o Celta é como debe pensar. Cada partido individual é prepararos ben, porque isto daqui ao final, eu penso que ahora é cando empezan de verdade as finales, O sea, Sí. en plan, desde a Friburgo para adiante, agora sí que están empezando as finales, se de verdade queremos facer algo grande. Se non, a verdade que penso que, quer decir, tampouco hai que loquear, quer decir, todo que se quede ben arriba, pero quer decir, sempre cando o Celta compita, O sea, non estou dicindo nada, que ahora xa acaba a temporada e todo ben. Non. O sea, hai que competir. Obviamente, pero para mí sí quizáis de aquí ao final empezan como moitas finales, non? Penso que cada partido aí vai ser crucial. Quitao algún que dices tú, bueno, pues claro, vas ao Camp Nou, pues xa contas con se sacas un resultado, o sea, si compites e sacas un resultado positivo de perder de un ou unha cousa así, ou empatar ou unha cousa así, xa, Sí, aí realmente vale casi todo. Vale casi todo. pero bueno, pero o resto hai que, eu penso que son finales prácticamente de todo. O señor Alex pide que falemos dos apercibidos. Din que non ten baixas importantes, pero que están apercibidos Grifo, Lienhard e Kubler. E no Celta, Marcos Alonso, Radu, Ilais Moriba e Willet. Eu o das putas amarillas, da verdad. Non... Aparte Ilais, que sería xa o segundo ciclo. É un segundo ciclo que non son 3, sino que son 2 ao cumplir xa un ciclo de amonestacións. Eu que sei, tío. Eu limpiaría cando empezan as como se chama? As eliminatorias e despois volvería a limpiar en semis e a tomar por saco. Porque senón estás con estas historias de o Celta vai 0-2 gañando descanso, pídeslle a Marcos Alonso que pegue unha patada para sacar unha amarilla e o cambias e tal. Non sei, pareceme tan antigo o tema dos apercibidos en Europa cando son así eliminatorias e tal. Bueno, en fin. Mario Seijas. Pouco máis nos queda por dicir, non? Que a xente este contenta. Que se ven un partido histórico novamente. É que claro, estamos vivindo historia semana tras semana. Si, home, parece que non ven Ales e nos falta algo aí, Un pouco de contos máis tal, sempre acabamos aí sobre un e hoxe parece que tranquiliño todo. Home, sí, ten razón. Aparte, demasiado tal, bótaselle de menos. Gustaríame ter seguido máis o partido do Celta de Valencia. A ver cando volta Xorxe Paz por aquí ou así, home, hai que invitalo outra vez. É que ves, por exemplo, hoxe está na tele, joder. E se non está na tele, pois estará en Noruega vendo o Bodo Glimt. Ou algún isto é así. Que grande o Bodo Glimt, que Bueno, grande. que grande Xorxe Paz. Tamén, quer decir, pero Dios, é que o do Bodo mola, O sea, en plan, xa o que fixo ano pasado. Que pena mima. o rollo ese do Sporting de Lisboa, Que bonito hubiera sido ter un... Parecía. Como mire Radu unha amarilla, estamos fora. Poderá pasar que Radu ves algún cartón? Eu nin o planteo. Xa dixo el que como dixo el, nah, eso é moi de coño, non sei como dixo. Que nin proteste nin nada, No. Dios mío, penso que xa non hai con Mate Claudio, que igual o matamos nós. Pero que algún penalti que enganche unha perna ou tal, pero que se non, como ve un amarillo un porteiro? Bueno, No sé. pero perder tempo sacando algo, Bueno, se pero... vas ganando algo deso. Un árbitro estricto, algunha cousa así, unha salida que teña que facer rollo... Arrollar algún... Non sei. Sí, o mítico un contra un, que ao mellor sai, Sí, eso fai a falta fora da área ou algo, bueno, pode pasar, Non é tan descabellado. Que pasa, este ano o Celta, pues, non ten tantas páxaras en defensa como tivo outros anos. Está moito mellor, entonces menos probable, pero que nai descarte ninguna cousa desas, home. Sabes que me gozaría moito? Unha gran actuación de Iván Villar para despedirse do Celta en Europa. Buah. Pero dilo despedirse como si fora de verdad a venderse ou algo, cando... Non o creo, non? Non sei. Eu non o teño tan claro, se non fixeron xa... Tamén é certo que Desde quizáis, logo quitando Coque, desde logo o que ven por abaixo non é moi esperanzador, non? Uf, no, claro.
A ver, tamén hai que decir que o primeiro partido de debut e tal, igual o cativo estaba como un flan, eu que sei, eu que sei. A verdade é que boa actuación non tivo, estive vendo o partido. Madre mía. Bueno, eu que sei. Pero Hai que bueno, confiar. o que pasa é que é iso, son rapaces novos, hai que traballar, hai que dar confianza, hai que todo. eu Algo que sei. pasa nesa canteira coa portería, Mira que antiguamente sacábamos máis porteiros, teñamos, non sei, outras cousas cos porteiros e tal. Pero nada, nada de nada. Confiemos en Coque. Por que non? Pero creo que xa vai algo maior, ¿no? Entendéndose No, maior. porque creo que está aí, sí. Que terá 21, 22, algo así. Non ten máis, creo, Eu penso que sí. De 8 horas. A ver, Coque, Carrillo. 24. Claro, Aí o tes. cuidado. Sí, no. Xa se sabía que... Non sei. Bueno, Mario, pois igual de quentada. Non sei como teño os horarios. Igual se é unha cousa fantabulosa, deberíamos facer un directo nada máis acabo o partido de Friburgo. Bueno, tú os xoves estás empantanado, non? No, Pola noite. non solo estar, no. O mellor o único que baixo é... Ás veces baixo ver ao bar. Pero desde o bar aquí pode haber 15 minutos andando, 10-15 minutos máis. O bar que vou. Bueno, falaré. Así que... Claro, que outro foi no ben porque era pola tarde. Claro, era as 18:45. Este Pero non bueno, sei, quero non sei dicir se tamén é, que- que igual tamén é, oye. Nin puta idea, verdad? Non o teño claro. Non sei nin a que hora é, Dios No, mío. pon as estamos- 9. Que teño por aquí xa. Sí, vale. Ah, é a volta ás 4:40, A volta ás é, 6:45. Joder. Pero a volta, se Dios quere, eu vereina en directo. Sí, señor. Sí, señor. Pois aí estaremos, ¿no? Habrá que Habrá que. verse iso. Habrá que. Si día vou non marcar Eu en vermello. intentarei baixar xa a comer a mediodía ali e a pasar o día bien. Non sei, a ver. O sea que xa tes planes. Non teño así planes moito e tal. Baixa un amigo meu tamén, pero non sei como vamos a facer. Pero intentarei baixar con tempo e verlo todo, o sea... E Alex Como terá normal. planes. Que fale agora o cale para sempre. Cuidado, ese día podría ser un día susceptible de cachopo ou outras cousas. ¿No? Teóricamente, é verdad, ahora estou me acordando unha cousa. Teóricamente se iba de ser un día dun churrasco con un personaje famoso da... É verdad. É verdad. Habrálle que recordar. É verdad. O señor Alex de Llano, Sí, señor. Que dixo que iba a vir a comer churrasco invitado. Sí, señor. Pero non sei se que dixo, eu penso que dixo na volta contra o Friburgo, non? Dixo na seguinte fase unha semis. Bueno, habrálle que escribir a ver si... A ver si cumple. A ver si cumple. Sí, Mira, Alex está perdido a tripa, pero pon comida en mayúsculas, interrogacións. Ese día teño libre, nin traballo nin adestre. Ese día non teño muller, fillo, nin teño nada, solo teño fame. Polo cu, sí, señor. Perdido inadible nas dúas cousas, sí. Eu irei no pedindo tamén. Por ese día. Bueno, Mario, pois nada, verémonos de aquí a pouco e grazas pola visita, por tirar do carro. Non seguín o partido todo que me gustaría do Celta. Recupereino, pero bueno, non é o mismo. Aquí estamos un día máis. Eu cun sono de Dios, pero bueno. Mellor que aquí. Pois nada, home. Moitas gracias a ti e sobre todo a xente que está aí, a Alex, que ainda que non esteña aquí, tú mira, estuvo todo o chat aí, ten razón, petou o chat, estuvo aí fala. Sí, señor. E bueno, claro, pues en absoluto, a Tino, os últimos que están así máis falangueiros e todo iso, a Xorxe por suposto que sempre está, o sea, xente que nos está aí a tope, sempre botando un cable, sempre aquí apoiándonos, pues Hombre. nada, uns agarimos grandes para todos, claro. O sea, tú imagínate, Mario, que eu en vez de facer directo, tuvera que facer simple videochamada contigo e aguantarte sin que houbera aquí xente véndonos. Eu creo que non nos volveríamos a falar en moito tempo. O sea, si non houbera xente no chat e isto fora a porta cerrada, que penitencia, que penitencia, Dios mío. Non sei que iba a decir. Ah, sí, antes de irte,
Normalmente fágolle, antes de acabar o directo, unha pregunta para os que ven o directo en diferido, para os máis fiéis. Hoxe quero que a fagas tú. Se alguén ve o directo completo e chega hasta aquí, que ten que comentar? Que comenten. Fai unha Que pregunta. comenten. A ver. A veces decíalle, comenta un emolle unha tortuga. Bueno, é mellor facerlle algunha pregunta con xeito que non. No, pero eu que sei, que nos digan se son máis de boxers ou de gallumbo suelto. Teñen que comentar e dicirnos se son máis de boxers ou de gallumbos sueltos. Haber alguén que entre ao directo por primeira vez baixe os comentarios e diga, aquí a xente isto non ten nin pé nin cabeza, que dice de gallón. E de paso xa que nos digan se teñen algún do Celta. Algún chulo ou algún así que... Pensei que vai a decir que nos manden fotos aos nosos Twitter que están aquí No, fotos no, por favor. Nin un nin outro, a pirola libre. Bueno, pois con isto creo que xa podemos pechar. Como se dice, a calzón quitado. Como é? A calzón quitado. Sí, señor. Bueno, Mario, vémonos na próxima. Esperemos que sigan as boas noticias. Que sigas contento. Mellor que este Mario contento. Hai pouco, non? Apertas. Boas noites. Chao, chao. Comida, bo acompañado. Traer agasallos. Joder, habrá que levar logo. É verdad. Ai, mamá querida, pasar ali polos juguetes a comprar. Bueno, é máis fácil pasar polos juguetes que pola tenda do Celta, porque para acertar algo que non teñas a familia... Sí, eso xa te digo, é mellor levar outra cousa que non. Do Celta xa fijo xa mal. Está complicado. Unha bufanda do Ourense. Xa teño fijo. Bueno, Mario, apertas. Boa noite. Chao, chao. Bueno, amigos, pois xa quedades servidos de pregunta, non? Vai ser o cumple de Alison. E invitaranos Alison ao seu cumpleaños, ao seu aniversario. En fin, bueno, amigos, hoxe cerca de 50 persoas constantemente, un luns ás tantas da noite, despois de un par de semanas sin facer directo, sin avisar, casi sin ver o partido en directo. Aquí estamos, unha vez máis. Xente que chega como o señor Gueto, xente que sigue como o señor en absoluto, xente que ten cagalera como o señor Alex, e xente que se vai cenar como a min. Grazas por estar aí. Vémonos na próxima. Que isto non para. Ai, Dios mío, a cabeza non para.